Que tal? Moi boas tardes, moi benvidos a Conexión Galicia, o programa de actualidade política da Televisión de Galicia. Emitimos dende Madrid, con xornalistas galegos tamén residentes na capital, e hoxe cunha tarde de vertixe, de moitísima actualidade ata o último minuto, porque nesta hora tería que estarse votando no Congreso dos Deputados ese decreto do armamento de Israel, pero non vai ser así. Adíase ata mañá precisamente porque a xornada de hoxe coincidía co segundo aniversario do ataque terrorista de Hamas a Israel. Esa votación pende dun fío do que falaremos logo ao longo do programa, pero tamén temos crónica xudicial, porque cando pensábamos que toda esta semana se ia centrar no caso de Begoña Gómez, apareceu o informe patrimonial do exministro Ábalos por parte da UCO. Deste e de moitos temas máis falaremos cando son as 6:30 en directo, se nos seguen pola G2 e un pouquiño máis tarde xa pros noctámbulos pola canle principal da Televisión de Galicia. E con quen falaremos? Pois con todos eles, con Aida Bao, xornalista de la cadena SER. Que tal? Que tal, María, como estás? A piques estiveche de non chegar porque vives ao lado do edificio que se derrubou esta mesma mañá, non? Moi preteño, está agora mesmo todo o barrio de Ópera en Madrid absolutamente colapsado, así que estaba moi complicada a mobilidade, pero chegamos. Bueno, estaremos atentos a se temos algunha outra novidade sobre este suceso. Iván Gil, xornalista del periódico, que tal? Moi boa tarde, María, pois aquí estamos moi ben. Todo ben? Como dicías, con suspense outra semana máis ata o final, non? Sí, é verdad, sí, é verdad. A ver que pasa hoxe no Congreso dos Deputados. En principio só vai haber ese debate, mañá sería a votación, pero aínda podemos agardar algunha sorpresa. Pilar Falcón, xornalista galega, que ven terte de volta despois do parón deste verán. Do verán, moitas gracias. Aquí estamos, unha semana que se promete moi interesante. Curiosa. Director del debate, Bieito Rubido, unha semana máis connosco. Como vai a vida? Moi ben, boas tardes, boas noites, depende que nos escoite e nos vexan, pero moi ben todo. Perfecto, moi ben. Pois veña, imos entrar xa en materia, arrincamos con ese informe da UCO, o informe patrimonial do exministro Ábalos. Unha das cousas que proban é que tanto Ábalos como Coldo recibiron sobres con cartos en efectivo do Partido Socialista. Este sería, Pilar, un primeiro paso para apuntar a un financiamento irregular por parte do partido? Ben, os indicios din que sí. Nos podemos opinar do que nos van chegando, a información que nos vai chegando, pero os indicios efectivamente din que hai algo irregular que non cadran as contas. E de onde ven eses cartos que non están justificados é o paso que agora temos que ver, pero por aí pode nacer, e de feito xa está en camiño, unha fuga moi importante para a estabilidade do futuro do goberno que temos, porque cantos caeron precisamente polo tema que agora estamos tratando, máis que por outras cousas. É certo, o goberno nega de todos os xeitos, tallantemente, ese financiamento irregular. Habería que agardar, eu coido que anos incluso, non, para que esta investigación chegue ao seu fin, pero, Aida, polo de agora, negación tallante dende o goberno. Sí, a ver, o goberno eu creo que o que vai facer, independentemente de como remate a investigación, é o que vai facer ata o final, non? Que aí non houve financiación irregular, efectivamente, pois estarán pendentes de que se demostre ou non. A min, de todas maneiras, sí que me gustaría dicir que, lendo o informe da Garda Civil, o que me chama a atención é que ten case 300 páxinas, creo, e se os axentes da UCO cresen que como mínimo hai indicios de financiamento irregular, porían por escrito, que como mínimo efectivamente non poden afirmarlo taxantemente porque despois a investigación continúa, pero os axentes o normal é que digan que isto suporían indicios de financiamento irregular. E non o fan, non o poñen nin financiamento irregular, nin Caixa Ben, nin nada polo estilo. Si é certo que, como dicía a compañeira, hai descadres, porque non cadra, non? Creo que son 500 euros que non están recollidos en ningún sitio dentro deses sobres, que pon unha cifra no sobre, e despois o que se puido comprobar era outra cifra distinta, e creo que eran en torno a 500 e pico euros. Pero, bueno, haberá que demostralo. Quero dicir, eu, por exemplo, traballo nunha empresa na que eu gasto en taxi, gasto nun restaurante cun cliente, poño un exemplo, e gasto, etcétera, eu xustifico eses gastos, e en algunhas empresas faise efectivamente por transferencia, que ese é outro dos temas que hai que mirar, non? Porque creo que é perfectamente legal que a ti che devolvan os cartos en, digamos, en efectivo, pero no Partido Socialista creo que aí dende hai varios anos xa tiñan establecido que eran transferencia. En todo caso, de momento, eu o que vexo son uns sobres que entendo que para a dereita sexa
sexa moi xugoso porque tes unhas fotografías cun membrete do Partido Socialista e vese un billete de 10 euros e un de 5. E dis, hai diñeiro en efectivo dentro dun sobre. Bueno, agora hai que, digamos, demostrar que iso é financiamento irregular, porque pode ser unha xustificación de gastos, incluso ainda que haxa un descadre, pode ser un descadre dentro dunha xustificación de gastos. Logo falaremos do que fai cada unha das empresas, porque sí que me gustaría afondar nese asunto. Referíase Aida a ese descadre. No 2019 o PSOE pagou a Ábalos 321 euros e no sobre o que constan son 826 euros. Estaríamos falando de cartos B, cartos negros do Partido Socialista, ainda non o sabemos, Bieito? Bueno, todos os expertos din que isto é a punta do iceberg, non? Do iceberg. Pero en todo caso, o diñeiro en efectivo a mí pareceme moi ben. Eu son un gran defensor do diñeiro en efectivo porque me parece unha coacción que tanto o goberno anterior como este estén limitando o diñeiro en efectivo á xente. De feito, se ti vas agora mesmo a un banco, eu nunha ocasión fun a facer un ingreso de 950 euros e a rapaza, de CaixaBank, miroume con mala cara e dixeme que hoxe en día naide fai isto. E dixen, ai, pois perdone usted, pensei que eu podería facer un ingreso. Claro, cando hai tanta restricción para o diñeiro en efectivo, chamame a atención que o Partido Socialista non teña ese problema. Bueno, Pachi López hoxe dixo o contrario, non? Sí, logo escoitaremos a Pachi, que eu teño preparado. Despois corrixido. Sí. Pero en todo caso, a min o que me chama a atención é que si houve unha señora que declarou en sede judicial que entregou 80.000 euros en Ferraz. E ratificouse, porque ademais acordadevos que houve certa polémica, pero foi ali e ratificouse, non? E, por outra banda, eu que si, vamos a ver, eu que lle quería dicir a Aida, home, isto non é un tema da dereita, é que a dereita non, isto é un tema de todos, isto é un dos cidadáns e da moralidade que acompañe ou non acompañe a vida política dun país. Non debe ser un problema nin dun partido, nin dun bando, nin doutro, ten que ser un estilo de gobernanza que lle dé tranquilidade ao cidadán, no sentido de que, supoño que a vosotros tamén vos pasa, oye, pagas o imposto polo coche, pagas o imposto pola vivenda, pagas o IRPF, se faz unha actividade tal, pagas o IVA. É un pouco a tranquilidade do cidadán que nunha democracia aporta o seu diñeiro e que non goberna con uns estándares de honestidade que é o que se... Entón, non é unha cuestión exclusivamente nin da dereita nin da esquerda, senón de toda a cidadanía. Eu, por rematar, si diría que é certo que a UCO en ocasións excedeuse en outras, calificando determinados delitos. E xa moitos xuíces dixéronlles, vostedes non califiquen, vostedes dennos o dato obxectivo. Digo porque neste informe parece que non califican, que non se atrevan a decir isto é financiamento irregular ou non, porque máis dunha vez os instructores lle teñen dito non, o que califica o delito son eu que son o xuiz e o fiscal. A Garda Civil o que ten que dicir é atopamos todo este diñeiro e tiña este orixen ou non sabemos o orixen, que parece este caso, non? De feito, nestes 289 folios o que non fan é calificar, pero, dende logo, o que se presume neles é que honestidade por parte do exministro non había. Efectivamente, eu creo que esa é a parte principal do informe. Hai un desfase nas contas de Xosé Luis Ábalos? Sí, eu creo que está documentado. Non se acaba de atopar ese patrimonio de onde o ven, onde ten oculto ou non oculto, ou se o intentou blanquear ou como. Non. Hai probas a partir de mensaxes, sobre todo a partir de coldo, etc. Eu, por eso, creo que esta teima de intentar ver financiación ilegal no informe, nin di unha cousa nin di a contraria, lóxicamente. Como di Bieito, é bastante cauteloso nese sentido, lóxicamente. Se estamos vendo financiación ilegal, pois estamos vendo financiación ilegal, 500 euros, un desfase de 500 euros, que por outra parte o partido explicou, non vou ser eu quen compre ese argumentario terá no que justificar ante a UCO se volve a facer outro requerimento de información. O que é, lóxicamente, este informe é moi impactante. A imaxen do sobre é moi chamativa. Sí, porque non agardábamos un sobre co nome do Partido Socialista co pósit de Ábalos, verdad? Efectivamente, pero se rascamos un pouquiño, eu creo que é un pouco artificio, lóxicamente,
blanquear cartos de financiación ilegal nun sobre cun pósit co nome da xerente a nome de non sei quen, co membrete do partido, con uns céntimos por aí colgando, a min pareceme un xeito un pouco extraño e chamativo. Co cal, todo debe de ser o que parece, hasta que non se demostre o contrario, non? Que son pagos de tickets de gastos. Creo que son un total de 20.000, hai tanto en efectivo como transferencias. Eu creo que é unha práctica que eu estive en empresas que se fai un mix tanto en efectivo como a partir de transferencias. O que está claro, esa remato polo impacto deste informe, facía Bieito referencia a esta empresaria que declarara que levara bolsas de grandes bolsas con cartos. Sí, autoinculpouse de feito, non? Estamos pasando desa acusación dunhas grandes bolsas con diñeiro en Ferraz, financiación irregular, a uns sobres cuns céntimos e un membrete que a gerente da FEDE que se lle entrega e que todo está documentado a partir de tickets. Bueno, ese é un pouco a línea... Non son céntimos. O que se ve son 15 No, euros digo- céntimos, no, un pero non son billete de 20 Digo que é euros son de curioso. 5, o que Pero se ve. non son Mellor Esas céntimos. fotografías. O informe fai referencia a miles de euros, non? Sí, Non son céntimos. ata En segundo 20.000 lugar, en cando 6 isto lle anos pasou creo ao que PP, son. escandalizámonos todos. Eu non Pero, sei por qué... aquí non hai probas de momento. Aquí o PP é unha fotografía dun sobre. O mesmo, Cando lle pasou ao PP había probas, había un M. Rajoy, había unha lista no proceso, Home, no momento houbo condenados. procesal, no momento procesal en que se soupo, escandalizámonos igual. A mesma contabilidade famosa de Bárcenas, todos os peritos decían que non tiña unha lógica contable, que eran uns apuntes que non tiñan... É dicir, a min, eu non sei, pareceme que non é bon para o xornalismo que cando lle é pa uns nos poñemos estupendo, e cando é pa outros nos poñemos a defendelos. Eu creo que iso non é bon. Hai que facer un exercicio de Estamos analizando un informe da UNE. Non falemos todos a ver. Resulta que ahora resulta que o PSOE non ten. Son uns santos varones. Home, yo sí, non sei, pero a ver, un monasterio, Vieito, rezar o rosario, mira ti por donde tiñan uns sobres con os cartos, debían ser da Boeta. Pero mira, Bieito, o mellor efectivamente hai financiación irregular, non o sei, pero hai que probalo. Onde están as probas? De momento que temos, se me deixas remato rapidamente se me permitides. O que temos de momento son unhas fotografías dun sobres do Partido Socialista con diñeiro en efectivo dentro. Perfecto. Eso non proba nada de momento. Hai cantidade de empresas neste país que pagan gastos en efectivo. Efectivamente, se despois... Agora falaremos desas empresas. Os investigadores entrarán no descuadre e se efectivamente hai unha financiamento irregular, pois documentarán e condenarán a quen queiran. Pero comparar isto cos papéis de Bárcenas, quero dicir, sobre todo hoxe, porque hoxe xa temos condenados os Bárcenas, quero dicir, hai xente que pisou a cárcere por iso, aínda non estamos aí, non temos probas aínda. Sí, pero non estamos falando de Santos Cerdán, estamos trasladando isto ao conxunto do Partido Socialista. Eu non vou aquí a dicir que non me parece que haxe indicios sólidos contra Ábalos ou contra Cerdán. Sálveme Deus. Vamos a agardar ese respaldo documental que supoño que será a proba evidente de por onde veñen as cousas. Hai unha evidencia tamén clarísima. É dicir, durante un ano e pico ou cerca de 2 anos, este señor de que se mantiña. No, de feito, quería aportar un dato sobre isto. Foron ata máis de 5 anos nos que o exministro de Transportes, José Luis Ábalos, non sacou ningún euro de ningunha das súas contas. Eu coido que todos temos aquí contas correntes, como toda a audiencia, e seguro que algo, polo menos, para ir a compra sacan, non? Non estamos falando só dunhos sobres onde hai cartos. Hai moitas señais que nos van dicindo cousas. E non é cuestión de posicionarse políticamente, é cuestión de observar. Según o que observas, pois vas deducindo, non? É evidente que este señor non é limpio, nin ten unha conduta para nada exemplar, e agora que hai que esperar esa documentación, bueno, pois se queres que lle demos o visto bo ao comportamento do PSOE, pois dámoslo, pero non se trata diso. Pero é que eu non estou dándolle o visto bo ao comportamento do PSOE. Eu o que estou dicindo é que para afirmar que hai financiamento irregular do partido do goberno agora mesmo ou do Partido Popular, hai que presentar probas. E unha cousa que Ábalos teña indicios moi contundentes contra él e das súas actividades irregulares, e outra cousa que o conxunto da organización política estivera financiada de forma irregular. Son cousas completamente distintas. E xa que Bieito falaba de honestidade, a min pareceme que isto é honesto explicar yo
audiencia. Porque unha cousa é unha fotografía dun sobre e outra cousa é que xa financiamento irregular. Que o mellor o hai. Eu non estou aprobando o hacer do Partido Socialista. O que digo que hai que probalo. Igual que a señora dos bolsos de diñeiro. A señora que dixo que levou bolsas de diñeiro á sede do Partido Socialista, eu estou esperando a ver algunha proba. Autoinculpouse dun delito. Claro, e foi gravísimo, porque Fito fixo varias veces en sede judicial. Eu estaba esperando a que representara algunha proba, un vídeo dela entrando na sede, unha foto, un algo. Bueno, os vídeos entrando na sede eran imposibles porque estaban borradas as cámaras de seguridade, non? Que xa foi o primeiro que se Madrid hai moitísimos negocios con cámara de seguridade. Falaba antes, Aida, das empresas. As empresas pagan efectivo, non? Bueno, o normal é os pagos en efectivo entre particulares e entre empresas, pois non parece tan doado, ou sí, para Pachi López, escoiten. Y cuando dices tú, ¿y por qué se paga? Pues eso es una práctica habitual de todas las empresas, incluso de esta institución y del Senado. Sí, no te hagas el sorprendido. Fijaros, cuando un diputado tiene un viaje internacional, alguna convocatoria oficial, hay unos recursos que la Cámara pone, unas dietas que pone a su disposición. ¿Cómo las paga el Senado? Pues por adelantado y en metálico. ¿Cómo las paga el Congreso? Pues después del viaje, con los tickets o con lo que sea. ¿Y cuántas miles de empresas en España hacen exactamente lo mismo? Pero se pagan en efectivo también en el Congreso, portavoz. Sí. Y en muchas empresas, miles de empresas en este país. Sorpresa dos xornalistas, contundencia por parte de Pachi López, pero obvio é que xusto despois desta comparecencia unha mensaxe recibimos todos do Grupo Socialista desmentindo estas palabras, facendo unha aclaración dicindo no Congreso non se paga en efectivo, no Senado e previa autorización, sí. Que foi o que pasou, Iván? Claro, sí, bueno, eu creo que no calor da resposta o portavoz aí confundiuse un pouco. A parte final é certa, non a do Senado, con ese matiz que ti introduces, pero non a do Congreso. Si ben é certo que cada vez se fai máis con transferencia, non? Pero incluso en algúns ministerios hai asesores que chodín que se sigue facendo, e xente que ven incluso de administracións autonómicas, gobernos autonómicos, que tamén é unha cultura que ven de atrás, sobre todo nestes casos, non? Dos pagos de viaxes, cambios de moeda, etcétera. É unha cultura de metálico que ven de anos atrás en algún sitios ainda non se modernizaron, digámoslo así, pois pode ser. Pero, bueno, volvendo outra vez o mesmo caso, máis alá de decir que, lóxicamente, non traballar con metálico non é unha práctica irregular nin ilegal para nada, moito menos tampouco sempre que estea xustificada. Sempre que estea xustificada, neste caso, non son nin sequera dietas, non? O sea, son gastos directamente. Santos, lembrades que recuperou as contas, porque antes non se facía para nada así, e el recuperou outra vez o tema dos sobres, non? Nun momento en que, ademais, o goberno estaba loitando contra o fraude fiscal. O sea, é toda unha incoherencia de unha preparación a algo que agora estamos vendo moitas dos resultados. Bueno, o tema está en que, a ver, as contas de Ferraz están auditadas, evidentemente, non? Porque así deben ser. E moitos dos auditores, o publicaba O Mundo, me parece que onte ou entonte, moitos dos auditores non avalan precisamente que sexa unha boa documentación a que se está falando. O Tribunal de Contas está a reclamar máis información. O Tribunal de Contas, por outro lado, que é outra das partes que fiscaliza esas contas, digamos, pois tamén está poñendo máis que probas de que hai moitas dudas en moitas cousas, non? Evidentemente. Entón, son demasiadas evidencias para algo que sí, vamos a agardar a ver que ocurre. Pero xa Santos Cerdán, que está na cárcere, devolveunos a teoría ou o comportamento dos sobres, por algo o fixo, cando antes non era así, non? Bueno, por menos eso, son sobres e non son bolsas, non? Igual é un pouco menos chamativos, e insisto, non? O sea, se alguén quere blanquear
cos sobres co membrete do partido, os nomes apuntando de cada un, e o billetiño e o céntimo exacto co coma 26 de ese gasto, pois, bueno, a mí non me parece o habitual dunha trama dese tipo. Pero volvemos ao mismo. O informe da UCO o que acredita, eu creo que o que deixa bastante claro, non? E aí está tamén nesa linguaxe, non? Que utilizabas Coldo para se referir aos billetes, non? Sí, logo falaremos do vocabulario tamén que empregaban, sí. Etcétera. E iso queda moi evidente. Se nos queremos empeñar en facer interpretacións que nin sequera fai a UCO, cando a UCO sempre intenta ir algúns pasos máis adiante ca Suez, alá cada un. Se se intenta isto elevar a unha causa, eu creo que xa ten unha finalidade un pouco máis política, coincide co argumentario, co relato que está intentando facer deste informe certos partidos políticos. Co cal, se se quere facer esa interpretación, alá cada un, pero eu creo que como xornalistas que nos temos que centrar no que é o informe da UCO. Teño un par de preguntas, Pilar, máis sobre este tema, que logo quero que cambiemos, que senón quedamos en tempo. Este informe tamén introduce outra personaxe fundamental e básica nesta historia, que é o fillo de José Luis Ábalos. E se sitúa tamén como unha peza clave en todo isto. Credes que si é o vindeiro en imputar por parte do xuiz a estrategia de Xosé Luis Ábalos pode mudar? Porque a vindeira semana está chamado novamente e polo de agora parece que non preocupado. Bueno, pero está chamado ademais precisamente... Pilar, Dieito. Para que... Perdón. No, nada. A mí pareceme que Ábalos cambiou de estrategia, porque onte compareceu no canle oficial do PSOE, que xa deixou de ser do canle do resto dos españois, é só do PSOE, ou a Televisión Española, e compareceu 2 veces, ademais, nunha actitude totalmente distinta a de meses pasados, non? É dicir, a mí pareceme que aí hai un cambio de estrategia e hai unha especie, dame impresión, isto é unha intuición miña, que hai un pacto entre o PSOE e o propio Ábalos, que estaba moi queixoso e que rexeitaba moito o comportamento do seu partido na defensa del, non? Pero eu creo que o próximo vai ser Víctor Torres, pola información que eu teño. Xa falta pouco para ese informe, non? Eu creo que Víctor Torres vai a ser o próximo que... Ahora, chegado a esta conclusión, eu lembro, había un médico ali no meu pobo que lle dixeu a familia, dixolle, mire, non lle diga ao meu pai que está moi mal, que tal. E o home, que era moi boa persona, dixolle, non se preocupe, que está vostede moi ben, non ten ningún problema, nada, tal, disfrute. E dixolle o home, bueno, entonces que vou morrer de boa saúde. Entón, isto semella moito. É dicir, en definitiva, resulta que Ábalos e Coldo son 2 hermanitas da caridade, e nada do que, non sei que fai a UCO perdendo o tempo, nin os xuíces. Deberíamos, a tenor de algunhas análisis, deberíamos estar dedicados a outras cousas e non estar perdendo o tempo, porque resulta que Ábalos e Coldo eran 2 encantadores persoeiros que, non sei, estaban, non sei... Falaba antes, doulle agora que enda a Aida... Porque falaba de 2.000 chistorras, ocupa bastante sitio eso nun coche. Xusto, nesas entrevistas que concedeu na canle pública, falaba de chistorras, de leitugas, de soles, isto foi o que lle contestaba hoxe o Partido Popular. Creo que ayer en una entrevista, me parece, decía que cuando hablaban de chistorras, efectivamente es que el señor Coldo traía muchas chistorras de Navarra. Bueno, a él le podrá resultar incluso gracioso, ¿no? Yo creo que se está riendo de la gente en su cara. O certo é que chegou a dicilo, que traía moitas chistorras de Navarra, foi absolutamente increíble, creo que para toda a audiencia. Entendo que tamén para o xuiz isto vai enfadar aínda máis o xuiz. Home, non sei se vai enfadar o xuiz. Eu como... Bueno, despois respondo aos meus compañeiros. Eu aquí resultame moi difícil creer ao señor Ábalos, sinceramente. Por unha vez na historia estou de acordo con Esther Muñoz. Eu creo que, porque unha cousa que o digas e outra cousa é que che pillen, pero é que encima trates de defender en público que de verdade estaba referindo a chistorras cando... Porque o tema é que cadra exactamente o seu linguaxe coas cantidades, que dicir, se ti cotexas as cantidades, os billetes, o valor dos billetes e o linguaxe que utilizaban, está claro que están falando en clave. Ou polo menos é o que pensa prácticamente todo o país.
Sí, home, sobre todo cando dicía todas as chistorras suman 1 millón, non? Sí, Está bueno, claro. claro, traio chistorras para facer a cea, Claro. pero suman 1 millón. Por matizar, eu creo que facer un análise separando os elementos que hai de análise non é facer unha brocha gorda de toda a xente do Partido Socialista e son hermanitas da caridade, Bieito. Eu creo que podes analizar as actividades de Ábalos, de Cerdán e de Coldo por separado e, por outra banda, falar do financiamento dunha organización política que ten miles de persoas. Creo que se poden facer análises distintos. Non estou defendendo, non estou dicindo que Ábalos e Coldo, válgame Deus, son hermaniñas da caridade. Pilar. Pois o secretario xeral da organización, que é do Partido Socialista, que o partido que goberna, está no cárcere. É dicir, non podemos aislar o caso Coldo dunha realidade que toca un partido, que é o partido que goberna en España. Pero antes o que quería añadir é que, en realidade, o xuiz está voltando a chamar a Ábalos porque ten que desminte o que dixo na primeira vez. Por tanto, aquí non sei se hai intención clara de confundir e de engañar ou que se esqueceu de cousas. Agardemos, seguimos ca palabra, agardemos para que vexamos se hai papéis que documentan todos eses cartos e, a su vez, pois ese xuizo, a ver que di Ábalos, pero o persoaxe está absolutamente desacreditado, non só como unha opinión periodística e de análise, está absolutamente a nivel popular en todos os lados. É un comportamento que non ten ninguna dúbida, penso eu. Volvese a ver as caras ante o xuiz, será o vindeiro mércores, o xoves tamén Coldo García, en ese auto do xuiz, leo textualmente, dicía que volverán a ser chamados a declarar e acordándose despois o que resulte procedente. Isto pode levar a pensar que poden ingresar no cárcere? Bueno, veremos, pero xa hai suficiente probas documentais, máis de como operaba a trama. Insisto en que falta un pouco a proba de cargo, non? Que ese patrimonio, pero estamos, como preguntaba, estamos vendo o secretario de organización do PSOE, o señor Santos Cerdán, que precisamente se ordenou o seu ingreso en prisión por eso, non? Por posibilidade de destrucción de probas e sen saber onde están os cartos cocal. Podería ir a cousa por aí, e por eso este informe da UCO ten unha validez grande, no sentido en que contradí o que dixeron estes personaxes ata agora. Pero por eso digo que interpretémolo como que crea UCO e non como o que se intenta interpretar dunha suposta financiación ilegal. Eu creo que Ábalos, lóxicamente, non se sosteñen as súas explicacións, ten un futuro procesal bastante complicado, non? Nin ante o XOE, nin nos medios, e a min si me dá un pouco a sensación de que Ábalos está en maus do seu asesor Coldo, e que sí que vai intenta, non sei se protexelo, pero polo menos non enfadalo. E parece que o señor Coldo, que o gravaba todo, e, bueno, que lóxicamente seguramente ten acceso a onde pode estar ese patrimonio ou non, co cal eu creo que o señor Ábalos o que intenta é non enfadalo. Entón non querería enfadar a Coldo, ni enfadar o PSOE, non? Teríamos unha estrategia conxunta dos tres? Coldo e Ábalos creo que se levaban moi ben, que eran... Non estou... Eu tive a oportunidade de falar con eles. Cando eu era director da Voz, do ABC, tiños invitado a foros de infraestructuras, estas cousas que se fan agora moito nos xornais, nos medios, e había que negociar sempre con Coldo, a xenda del, non? A xenda do ministro. Do ministro. Eso é un asesor de verdad. Non, é que é unha especie de... Non, vamos a ver, é unha especie de xefe de gabinete. Que estaba con el, que lle levaba a xenda e levaballe todo. Algún apuntamento máis sobre este tema ou podemos mudar? Estamos? Veña, perfecto. Pois imos xa co outro proceso xudicial, o protagonista desta semana tamén, co caso Begoña, onte estaba citada novamente ante o xuiz Peinado, novamente declinou esa invitación, únicamente acoderon os abogados de todas as partes. Leo textualmente o auto deste xuiz en relación á relación de Begoña Gómez con Pedro Sánchez e a súa relación de parentesco, enténdese que co presidente do goberno, é a causa que os considera fundamental para poder apreciar a posible concurrencia de delito de tráfico de influencias. Isto é un salto cualitativo indubidable. E podería chegar a declarar o presidente do goberno?
Podería elevarse o caso ao Supremo? Pois non sei, veremos o que pasa. A última vez que o xuiz intentou que o presidente declarase, el acollese, que se non recordo mal, acollese o direito a non dicir nada. A min o que me chama a atención do caso Begoña das últimas horas, que creo que está moi ben tirado, o que pasa que creo que tardou moito a súa defensa, é o de pedir, solicitar ao xuiz información sobre o resto de asistentes do resto de mulleres de presidentes de goberno que tivemos. Mais que nada por definir o marco, por definir o marco, porque se estamos falando de malversación de fondos públicos no caso da súa asistente, pois estaría ben saber, por exemplo, que foi o de Jaime de los Santos, levando as bolsas da compra. Hoxe xurdiu esa pregunta mesma na rolda posterior do Consello de Ministros. Dende o Goberno tampouco aportaron ningún dato, porque o xornalista en cuestión preguntaba, pero o Goberno non coñece que facían os asesores dos anteriores presidentes? Probablemente non, ou polo menos non todo, porque se estamos agora descubrindo cousas que facía asistente de Begoña Gómez, non? Os correos electrónicos, eu hai 2 anos non sabía que os enviaba. Probablemente non sepamos ata onde chegaba o traballo, digamos, ou a actividade de resto de asistentes. Si temos evidencias de, digamos, actividades públicas. No caso de Jaime de los Santos hai fotografías que acreditan que este home iba polo barrio de Salamanca coas bolsas de compras da muller de Rajoy. Pero vamos, que habería que saber o que fixo o asistente da muller de Zapatero, o asistente da muller de Aznar. Quero dicir, por definir o marco, porque eu entendo que de alguna maneira o que van facer, isto como sempre é unha teoría, creo que van facer é analizar cales foron as actividades do resto de asistentes e o mellor acudir ou denunciar a algunhas desas actividades. Non sei, a min chamame a atención. O de Jaime de los Santos era algo xa moi sabido, non é de agora, xa vimos as fotos hai moito tempo, pero creo que un movimento intelixente por parte da defensa, polo menos para definir o marco e compararse con o resto de consortes. Que che parece este último movimento, Pilar? A ver, eu que quero para empezar a decir que non se trata de ese plantón, que é o que hoy escoitamos por todos os sitios, é dicir, a non comparecencia de Begoña nos xulgados. Non se trata dun plantón, son notificacións, por tanto, pode ir o abogado, pode ir o procurador... Sí, efectivamente, podese amparar nesa lei da Fiscalía, sen embargo, o xuiz no auto especificaba presencialmente, por iso chamaba esa atención. É un plante, sí, pero amparado na lei tamén. Sí, está amparado, por tanto, por aí non creo que haxa que atacar moito máis o que é, dicir, o que vemos. É dicir, as anteriores mulleres dos presidentes deste país non traballaban, e se traballaban, facíano en algo que non afectaba directamente nin siquiera as instalacións do goberno ou do Estado. En este caso, hai reunións, incluso en Moncloa, etcétera, etcétera, con medios, dos propios medios, teléfono, fax e demais, que se utilizan para o servicio da muller do presidente. Eu creo que está ben que se pida que se faga un marco, que se defina. Sí, todo aquilo que se define, que non este definido, axudará nun futuro. Pero non creo que sea unha boa saída. Creo que incluso lle vai a prexudicar. Eu teño dúbidas. Iván? Bueno, eu creo que, para empezar, eu non creo que o xuiz acepte ese requerimento, non, de pedir a Moncloa esa relación de descargos. Non se mella, non? Co cal, eu si entendo que pase a ofensiva tamén un pouco, non? O abogado, pero tamén é como xa cando non che quedan recursos faz isto. Sí que é verdad que se nos remontamos, eu creo que intentarán a nivel xa máis político, non? De porse por un espello a todo o mundo, non? Porque todos sabemos que na época de José María Aznar, Ana Botella presentouse unhas eleccións, o Ayuntamiento de Madrid foi candidata. Quen preparou a campaña? Onde? Como? O seu asesor daquel momento que lle preparaba a xenda tamén lle preparaba os actos políticos. Quero decir, eu creo que esta causa é un cóctel de imputacións, varios delitos, un deles o da asesora, hai outros que eu creo que poden ter máis recorrido que hai algúns que terán máis recorrido que outros, poden ter máis recorrido, incluso os da Complutense, pero aquí creo que aquí tocase o hueso, quero decir, no tema dos asesores. Eu non digo que sexa máis ou menos estético, pero lóxicamente non está regulado. Que regulación teñen os familiares de políticos? Pois a que teñen todos os familiares de políticos, que por eso a Oficina de Conflitos de Intereses xa nalgúnha ocasión tuvo algunha solicitude que desbotou.
Bueno, eu creo que eso, tamén o xuiz está alargando o procedemento, está nun plano moi político, e como no plano moi político está o abogado da señora Begoña Gómez, que por certo foi exministro, eu creo que xa está respondendo un pouco con esas mesmas armas. Bieito, non sei se opinas o mesmo. Sí, vamos a ver, un matiz. Ana Botella presentouse cando Aznar xa non era presidente. Exacto. É dicir, non se presentou sendo presidente, presentouse nas foi eleccións de 2007. Foi concelleiro. No, bueno, aí presentouse como número 2, pero era concelleira. Pero non era... Era concelleira, foi a unha campaña electoral, Congreso dos Diputados a dona de Felipe González, estando Felipe González na Moncloa. Esta Sonsoles, a muller de Zapatero, cantaba nun coro, non? Cantaba, aínda que iba a cantar a París. Eu non creo, vamos a ver, non son comparables. Levarlle as bolsas a Viri, a muller de Mariano Rajoy, pode ser estéticamente reprobable, dende o meu punto de vista, polo menos, pero, dende logo, non é comparable a unha señora que redacta correos, solicita axudas, ten relacións con empresas, ten ata 120 correos con unha sola persona, que era o señor do Adrio, do vicerrector, pero despois sábese, e estáse traballando na investigación, nos outros correos que utilice. Aquí a gran diferencia é que esta señora pedía axuda e incluso hai nalgúns isto publicámoslo nós no debate, nalgúns dos correos que se lle remiten a xente do IBEX 35, a expresión, ya sabes que se necesitas algo de nosotros, aquí nos tienes. É dicir, isto non é un señor levándolle unhas bolsas a outra persoa pola calle, pola rúa, como tampouco é, insisto, ata onde sabemos o que puderon facer os asistentes de outras donas do presidente do goberno. A mí pareceme que, vamos a ver, na estrategia de defensa, eu creo que se equivocouse Bolaños, equivocouse Sánchez e tal, atacándolle tanto a Peinado. Peinado é un home ferido, e é un home ferido nos seus últimos anos da carreira, e agora mesmo non vai parar. Como non parou Castro, o xuiz Castro, cando foi o caso Nós. Claro. Bueno, pero pode ampliar, de feito, non? Por estar... No, pero é dicir, esa permanente descalificación do xuiz, entendendo que o Poder Xudicial parece que según nos conveña a un lado vale, se non nos vale, pois claro, eu volto a falar do caso de Castro, xa que estamos querendo establecer comparación. Xosé Castro, o instrutor do caso Nós, pois tamén fixo absolutamente todo. Despois presentouse por Podemos, que foi unha maneira moi elocuente, non? Outro día Gómez Bermúdez no programa de aquel que foi o xuiz do 11M, que agora está excedente, tamén dicía, eu creo que os xuíces en xeral son honrados. Hai 3 ou 4, dixo, que por certo son de esquerdas, dixo el, pero eu tampouco creo neso, é dicir, é que ou creemos no sistema ou non creemos. Eu creo que se equivocaron na defensa de Begoña tratando de atacar ao xuiz. Aí o que fixeron foi un animal ferido. E agora o que está plantexando Peinado é non o vou a xulgar eu, nin un xurado popular, a xente da rúa, que xulgue a xente da rúa e que diga se é ou non é culpable. Eu volto a dicir, por suposto que llevamos a respetar a todos a presunción de inocencia, pero estamos ante unha dona que non tiña un título universitario, que non tiña capacidade para dirixir un máster porque ela non podería cursar o máster posto que non tiña un título dunha universidade, unha señora que sí conseguiu fondos de empresas cotizadas e unha asistenta que si hai probas de que chegou a pedir diñeiro. Non é o mesmo, insisto, pedir diñeiro dende a Moncloa
que pedir que levar unhas bolsas. Penso eu, Bueno, dende logo, creo que o tema das bolsas e de Jaime de los Santos, evidentemente, levar unhas bolsas, ata onde sabemos nós. O que pasa é que sí que abre o debate de ata onde con fondos públicos hai que pagar a actividade dun asistente que che levas bolsas cando vas a comprar roupa. Quero dicir, que estamos falando de malversación de fondos públicos, dicías 120 correos, efectivamente, pero en conxunto en varios anos. Dá unha media de 3 correos electrónicos ao mes. Se o meu traballo fora mandar 3 correos electrónicos ao mes, viviría moi ben, se fora o único traballo que fixera. En todo caso, eu o que digo é que creo que, bueno, o xuiz Peinado temos analizado por activa e por pasiva, non? Pero hai instancias judiciais que lle reconduciron o camiño da súa investigación, quero dicir, non é o xuiz... Bueno, axudaronlle e chamaronlle a atención e dixeronlle isto que estás investigando non podes pedir todos os correos dunha persoa durante non sei canto tempo, quero dicir, marcaronlle un pouco, Vieiro. Axudaronlle unha forma moi generosa de interpretar. El di que lle axudou. Bueno, o que quero dicir... Axudaronme a ir polo camiño correcto. Sí, marcaronlle o camiño que non estaba Podemos chamarlle a seguir. axuda ou acotación, non? Pero dito é que non lle retiraron, non lle dixeron abandona a investigación, non. Bueno, houve algunhas liñas de investigación que sí que lle caparon. O que quero dicir é que levamos 18 meses con isto e entendo, isto é unha decisión do xuiz, pero é o xuiz o que ten que dicir agora xa teño suficientes indicios que me parecen sólidos para mandar a xuizo, e seguimos esperando. Púnica, sabes canto levou Púnica a instrucción? 8 anos. Pero Púnica había moitísima máis xente implicada que aquí, que foi desimputada na súa totalidade. Sí, pero había que investigar a decenas e decenas de persoas, non a unha. Porque se empeñou a dúas fiscales. De 89, cantos quedaron? Quedaron 8. Claro, pero non me compares con unha persoa. Unha persoa e dúas máis de entorno. Home, eu podo te dicir, eu tive un sollo caso, por iniciativa miña, porque os xuíces, os xornalistas temos bastante problemas, temos que ir sempre a responder aos tribunais, a xente pensa que non, pero vamos bastante. Pero eu tive un caso por iniciativa miña, que eu tomei a iniciativa, sendo eu director da Voz de Galicia. Sabes canto tardaron? 11 anos. Claro, pero ti crees que o xuiz... Bueno, agora queremos saber, saiu ben ou mal? Non, cando fun ali, dixenlle, mire, xa non son director da Voz de Galicia. Non me acordo. Agora traballo no ABC. Xa non vivo na Coruña, agora vivo en Madrid. E o xeto do asunto está en segunda división, daquela estaba en primeira. Xa non teño nin rencor. Non teño nin rencor. A realidade é que, María, a xenda judicial vai marcar o que queda de legislatura. Dende logo. Claramente. Non van ser nin ter presupuestos, nin van ser as leis, nin van ser nada de nada. Vai ser a xenda judicial a que nos siga. Neste caso tamén hai que lembrar que hai varios recursos de apelación na Audiencia Provincial de Madrid, a ver como se pronuncia. Pero se pronuncia en liña, como se ten pronunciado o Supremo cando quería imputar ao ministro de Xustiza, en liña de, como xa non digo a Abogacía do Estado, en liña da Fiscalía, non? O sea, que a Fiscalía ten ten feito uns recursos moi duros. Bueno, eu creo que está un pouco solo contra o mundo. Veremos a Audiencia Provincial. De moito prestixio de neutralidade. Bueno, digo tamén polo... Ata o punto que o fiscal xeral está sentado no banquillo. Digo tamén polo dos tempos. E a ver se non nos coinciden tres xuizos este outono. De feito, como dicía Pilar, non é santo de moitas as causas judiciais seguirán marcando toda esta legislatura, pero temos que continuar porque hai leis, porque hai debates, porque hai Congreso. E hoxe mesmo, agora mesmo, pola tarde, estáse debatendo no Congreso dos Deputados pois ese embargo de armamento a Israel. Iba a haber un debate, ia a haber unha votación, finalmente a votación non vai ser, acordaron os grupos na Xunta de Voceiros desta mesma mañá que precisamente non se vai facer porque hoxe cúmplese tamén 2 anos dese ataque terrorista de Hamas a Israel. Así que nestes momentos estáse debatendo xa no Congreso dos Deputados, malia que esa votación podese converter en cuestión de horas na enésima xa derrota do goberno. Estamos vendo agora a Cayetana, creo que é do Partido Popular, sí, que me falla a vista a min, pero sí, estamos vendo que se continúa a debater agora mesmo no Congreso dos Deputados, e como dicía, pende dun fío que falemos de outra derrota ou non do goberno, porque Podemos inclínase entre o non e a abstención. Isto era o que dicían esta mañá. Y el problema es que esto es un embargo fake, es un engaño, es un embargo que para lo único que sirve es para conseguir un titular, exactamente igual que la fragata, al mismo tiempo que el presidente Sánchez apoya un plan de colonización 2.0 para la Franja de Gaza
y el plan de Netanyahu y de Donald Trump de convertir la Franja de Gaza en un resort de lujo. Podemos estarse a converter no novo Junts para o goberno, Bueno, duplícase, non? Porque Junts ás veces segue sendo Junts, ainda que nesta ocasión non. Bueno, a min pareceme que Ione Belarra debería comenzar a reflexionar sobre a súa estrategia política, porque eu entendo que para Podemos é insuficiente, porque o que lles pasa é que para eles é insuficiente, pero se ti defendes unha política nunha dirección e o partido de goberno vai nesa dirección, pero queda curto na túa opinión, o lóxico que como mínimo non te opoñas, porque de alguna maneira creo que está sendo un pouco incoherente cos teus propios votantes. Entón, neste caso que Podemos non define a súa posición, bueno, eu creo que como mínimo absterase, e que se votan non, de verdade que non termino de ver onde está o beneficio político para eles, porque entendo que les están pensando en términos de estrategia política. Non termino de entender, eu creo que están tratando de diferenciarse de Sumar constantemente e de separarse do goberno e de que eles son realmente os que defenden a causa palestina de forma xenuína e que o goberno, bueno, que é unha cousa para quedar ben, pero creo que non lles está a sair como eles pretenden esta estrategia. É a miña sensación. E despois, por falar de indefinición, voto de menos tamén que o Partido Popular se posicione, porque temos visto nas últimas semanas moitas as distintas almas do PP, pois xa sabemos o que pensa Ayuso da Franja de Gaza. Ela está cos israelíes sionistas, condena, por suposto, como facemos todos, os ataques terroristas de Hamas, pero despois os 67.000 asesinados que son palestinos, a Ayuso non lle xeran ningunha empatía. Por outro lado, aquí en Galicia, o presidente chamalle xenocidio o que é un xenocidio, o mesmo que fai o presidente andaluz. E Feijóo, é que eu non teño moi claro, xa como xornalista, cal é o posicionamento que ten Xénova en todo isto. Porque, quer dicir, chamame tamén moito a atención que nunha votación así non poda sair o partido que aspira a gobernar e que digan nos imos votar, non. Ou imos votar, sí. Ou imos absternos, por este motivo. E que definan a súa posición. A pesar de que o foco está posto en Podemos, precisamente o goberno tamén hoxe poñía o foco no Partido Popular. Claro, bueno, no Partido Popular é evidente que ten que definirse en varias cousas, porque as eleccións están máis cerca que lonxe, non? Pero a estrategia de Podemos de cara a mañán sí que vai a marcar o que é o futuro, se imos ou non imos a eleccións. A raíz de que mañá vexamos se apoia, se se abstén ou non se abstén, sí que cambia o panorama totalmente. Veremos se vamos ou non a eleccións, porque, oye, se non apoia Podemos, evidentemente o goberno non pode seguir. Pero, pois, xa sabes que estos fan o teatro... Mira, Junts fan o teatro e despois, cando chega a hora da verdade... Junts interesa manterse porque, efectivamente, Puigdemont ten que volver a España. E entonces isto ten que facer antes das eleccións. Iso vai non ter complicado. Pero Junts necesita manter o goberno porque ten que acabar de sacar de xugo a todos os recursos que teñen no Constitucional. Pero sí que é certo que mañá empeza outra realidade. Según como vexamos que Podemos absteña ou non se absteña, o futuro político neste país, a raíz político é diferente. Iremos a eleccións ou non iremos a eleccións? E aí o presidente terá en conta se primeiro deixa as eleccións das comunidades primeiro e despois as xerais ou prefire ir directamente a que o castiguen nas furnas, iremos vendo. Iván. Eu estou con Pilar, pero no fondo... Pero non, pero non na forma. A ver, Podemos tumbou un decreto ao principio da legislatura, leva tumbado bastantes medidas estrellas do goberno, o sea, fai 2 anos, non? Co cal non vexo eu un cambio sustancial nese sentido. Pero sí que está un pouco fora do radar, que máis alá do decreto de embargo que eu estou con a ida, eu creo que finalmente seguramente haberá unha abstención crítica, se Junts votase en contra, seguro que Podemos tamén se sumaba, pero cando a responsabilidade de que saia adiante ou non, e cando as entidades que levan traballando e presionando para que se den pasos neste sentido tamén lles están exixindo eso, eu creo que se quedan sen argumentos, veremos que fan, pero eu creo que tamén haberá unha abstención crítica. Mañá votase tamén a lei de mobilidade. Esa sí que non vais a ir. A lei de mobilidade sostible. Moi importante. E aquí estou con Pilar. É moi importante porque os fondos europeos, que son moitos, unha gran parte do próximo desembolso está vinculado a varios dos fitos que están recollidos nesa lei. Se non sai adiante, o plan B, se o hai, tampouco sai adiante, os fondos de recuperación, polo menos o seguinte desembolso, queda no aire.
Por que ten importancia? Pois porque o Goberno está justificando seguir adiante nas legislaturas en orzamentos, porque hai uns orzamentos bis, un fondo de recuperación que hai que executalo, e o que permite este crecemento económico, este dinamismo que ten a economía española. Co cal, se realmente, que nin Junso ten feito ata agora, se Podemos empeza a tumbar leis que están comprometidas con Bruselas para recibir os fondos de recuperación, aí sí que eu vexo un final abrupto da legislatura. O decreto do embargo do armamento pode ser que saia adiante coa abstención de Junts, a mobilidade posiblemente non, a lei Bolaños posiblemente tampouco, e ese decreto ademais chega descafeinado, non? Porque o Goberno tampouco afinou de todo en rachar con Israel. Sí, vamos a ver, é que nunha cousa ten razón Ione Belarra, que é un decreto fake. A min analizoume un gran experto. Non podo dicir quen porque o comprometo, porque está dentro do propia organización do Estado. Hai tres aspectos dese decreto, que unha, embárganse o que son os suministros. Os suministros son, por exemplo, balas, esa munición, pólvora ou escopetas ou pistolas. Pero embárganse, di o decreto, que non procedan dos seguintes códigos postais. E dan toda unha zona que incluye incluso Gaza, pero esa mesma empresa envía as municións a Polonia e Polonia poden mandarllas a España. De feito, faise así xa en algunhas ocasións. Dúas, non se embarga a tecnoloxía, que é fundamental e que onde Israel é moi pioneira. E claro, a policía e a Garda Civil, a UCO en concreto, é das que necesitan moito ese tipo de tecnoloxía, de seguimentos, de feitos moi sofisticados, de entrar en ordenadores e todo ese tipo de cousas. E, finalmente, hai unha disposición transitoria final que di, bueno, todo isto podeselle dar marcha atrás en caso de necesidade. Claro, ten bastante razón. Podemos. Eu non digo que ten razón no que di, non que se teña que facer así. O sea, que non lle falta razón. Ahora, eu creo que Podemos efectivamente está intentando separarse de Sumar, porque además teñenlle un odio africano a Yolanda Díaz. Está intentando ter personalidade propia, pero eu creo que é unha formación menguante. De feito, as enquisas estánlle dando, como non consiga un 4%, con un 2 e pico por cento non vai sacar ningún escano, ainda que leve centos de miles de votos, pero non vai sacar escanos. A mí pareceme que Podemos non vai ser de todos modos, creo eu, que tan determinante como... Porque unhas lles van e outras lles veñen. Tampouco queren aparecer como responsables de rematar a legislatura, me parece a min, é un pouco polo que me contan... Moito ruido, pero... Pois eu penso que ao final ese vai ser a forza a que pode xugar fortemente, sabes? Que lle dé personalidade o decir, nos rematamos con isto e imos ás eleccións, un relato moi... Pero é que están perdidos xa, entón, que teñen que perder? Bueno, pero ti pensa que, agora mesmo como mínimo condicionan votacións. O tema é que se vamos a eleccións xerais e a dereita gaña, xa é que definitivamente non teñen ningún tipo de papel político. Eu non teño moi claro, de verdade, eu creo que se hai... Eu estou de acordo co que dixeches hai un anaco. Creo que a legislatura non vai estar condicionada nin porque Junts, non sei que, nin porque Podemos tal, vai ser a crónica xudicial. Dependendo de como evolucionen as investigacións que agora mesmo afectan ao goberno ou a membros de ou a persoas relacionadas con, creo que vai quedar condicionada a legislatura. E creo que deso tamén depende un posible ou non adianto electoral. Quédame unha última pregunta e queda pouquiño tempo, pero non quero deixar de facela, porque o goberno, a parte socialista, avivou ese conflito diplomático con Israel. Animou as flotillas, enviou a un buque da Armada, pero enviouno a medias porque non podía pasar desas augas internacionais. Todo isto que creou un cisma, un novo cisma entre a parte socialista e a parte de Sumar. Saíulle mal a estrategia política ao goberno con este asunto? No. O goberno non, a parte socialista, vaya. Sí, eu creo que hai un reparto de papeles que o PSOE non quere ter, lóxicamente. O PSOE controla exteriores e controla defensa. Hai mensaxes que ou eres coherente hasta o final, en este caso non pode ser,
por moito que as augas que Israel lle chama restringidas, que siguen sendo internacionais, o goberno non recoñeza esa intervención nesas augas, lóxicamente non pode meter un buque porque é unha zona declarada de guerra por Israel, co cal ou buscas un conflicto armado ou non podes chegar hasta aí. Cal é o problema? Pois que eso vai en contra do mensaxe dado polo goberno de que habería asistencia, polo menos rescate de salvamento marítimo en todo momento, co cal se intervén o goberno de Israel en augas internacionais, debería protexer os cidadáns nacionais que están sendo detidos ilegalmente. Cal é aquí o problema tamén, eu creo, entre os socios do goberno? Pois que o PSOE viu aquí unha bandeira cun apoio moi maioritario que quere para el e quere absorbela o máximo posible, non compartila. Bueno, sumar desde unha posición que a nivel discursivo, si se lle permite máis coherencia, porque non ten o Ministerio de Exteriores, nin tampouco Defensa, si pode ser máis exixente. Co cal aquí, pois, lóxicamente, visibilizouse ese choque, pero eu creo que é un choque de bandeiras, non? A ver quen capitaliza e quen coopta máis estas movilizacións sociais. E quen capitanea polo de agora? Eu o que digo é que estamos sin caer dunha cousa entre todos e non saiu aínda, non? É dicir, o cambio para que mañá sea a votación non é precisamente porque coincidira cos 2 anos. Pero volvesme pro de atrás. Sí, é que ves que antes me parece moi importante porque axuda a ver outras cousas. E é que porque Podemos aínda non está definido. Aínda están ca loita de conseguir o voto de Podemos. O sea que, por eso, cando falábamos do que mañá... Non hai nin negociacións con Podemos. Bueno, efectivamente. Si tú mo confirmas, e tes fontes... Ou eso din as dúas partes. Bueno, pois a idea é que... A mí o que me dixeron é que cambiouse para mañá, porque estaban en negociacións e podía... Gañar o goberno o tempo. Bieito, non sei se queres facer un apuntamento sobre isto anterior ou vimos directamente o asunto da estratégica política do Partido Socialista. A mí a verdade é que a potenciación deste debate na opinión pública foi nos últimos días e eu creo que ten moito que ver con sin obviar a evidencia do que está pasando en Gaza e do conflito Israel-Palestino que ven de moitísimos anos, de décadas, a mí pareceme que foi unha instrumentalización dunha cortiña de fume que lle funcionou ao PSOE, pero que tamén o pon contra o espello das súas contradicións, non? Porque, ao fin e ao cabo, Margarita Robles decía unhas cousas distintas ás que decía Álvarez. Margarita Robles pedía responsabilidade, etc. A min o que me parece é que en Ucrania teñen morto tantos nenos como en Palestina e en Guinea teñen mortos tantos nenos e tantos cristianos en Nigeria, como en Palestina. Sin embargo, estamos aí a unha instrumentalización interesada deste conflito, que, por certo, con bastante violencia. Eu tive a oportunidade de ver a manifestación do sábado e uns amigos meus cruzaron e foron insultados violentamente, é dicir, iban nun son de paz bastante curioso, non? E contaronme que o mesmo produciuse en Barcelona, é dicir, os manifestantes o senso da paz tiñano daquela maneira, non? Houbo disturbios, efectivamente, en grandes cidades como Madrid e Barcelona, por exemplo, sí. Un matiz, a guerra de Ucrania é absolutamente condenable e, de feito, Europa mobilizouse contra Rusia dunha forma moitísimo máis sólida e contundente que contra Israel, eso creo que estamos todos de acordo. Pero, ainda así, ainda que o de Ucrania sexa tan condenable, non é certo, Bieito, acabo de buscalo. En Gaza morren de media 20 nenos ao día. En Ucrania morren ou son feridos, porque non hai unha estadística de únicamente falecementos, 16 nenos a semana. Ainda así é horrible en ambos casos, pero son 67.000 asasinados en Gaza. En Ucrania, polo menos, non están documentados nin a metade. Que fontes barallamos os dous? UNICEF, no caso dos nenos que morren en Gaza,
UNICEF tamén, no caso de os nenos que morren en Ucrania. Entón, quero dicir, inda así son absolutamente condenables as dúas guerras, pero hai moitas diferenzas. No caso dos ucranianos, eles polo menos tiñan a posibilidade de huir a Europa, aquí ademais acollimos a moitísimos deles, en Gaza a imensa maioría da poboación non pode escapar, non ten unha zona xeográfica clara que escapar. Ese é un dato moi interesante. Por que os países árabes do seu entorno non os acollen? A mí gustaríame saberlo porque... Exito, entre outras cosas, por evitar un conflicto militar con Israel, porque Israel é a que ten a Estados Unidos detrás apoiando con armamento e con todo o poder xeopolítico que ten Washington. É evidente. É que non, é que jamás... No, é que eso é descoñecer unha das grandes cuestións que hai ahora mismo no mundo global, na geopolítica. É que jamás Irán está absolutamente enfrontado. Son todos o mesmo ese, é que non o descoñece, pero Estados Unidos segue tendo moitísimo máis poder militar que Irán. Nin Jordania, nin Turquía, ningún dos países do entorno queren acoller aos palestinos, que é moi sorprendente eso. Que os do Islán, con unha religión supostamente tan de caridad, non acolla a ningún. Pero en Europa hai moita xente que quere acoller palestinos. Quedamos en temas, continuaremos discutindo, debatindo sobre isto. Moitísimas grazas a Aida Bao e Iván Gil, moitísimas grazas Pilar Falcón e Víctor Rubido, e moitísimas grazas a todos vostedes por estar aí un día máis. Xa saben, isto é Conexión Galicia, son María Cheda e vémonos todos os martes.